O artigo ten unha función moi similar á do artigo determinado nas linguas modernas, como o galego ou o español. O artigo concerta en xénero, número e caso co sustantivo. Por exemplo, zoánthropos. Ambos termos van en nominativo singular masculino. O home. O artigo determinado axuda a identificar unha entidade específica que é coñecida polo falante e polo inte. Por exemplo, cando se di zoánthropos, o home, estáse referindo a un home en particular, que ambos os interlocutores poden recoñecer ou identificar. Por exemplo, porque xa se falou antes del. De aí que os nomes propios en grego vayan acompañados do artigo. Ho Sócrates ukén sofistés. Sócrates non era sofista. Polo xeral, o atributo non leva artigo. Ge kakia estin arge ton sin foron. A maldade é a orixe das desgrazas. O artigo ten valor sustantivador, é dicir, pode convertir un adxetivo, unha frase, preposicional, etc. nun substantivo. Por exemplo, to agazón, o bo, o ben. Joi en Atenais, os que están en Atenas, os atenienses. O artigo pode ter valor demostrativo cando aparece repetido seguido de men ou de e non vai acompañado do sustantivo na frase. Joi men e irenen e celusin, joi de polemon. Uns queren a paz, outros a guerra.